Transportes Pardos para min realmente é a miña vida. Estaba xa antes de eu nacer, como quen dice, e hasta agora pois, sigo luchando aí por o mismo. BBVA o que quere ser é un aliado para as pymes e para os autónomos. O que quere é acompañarvos, escoitarvos e estar no voso día a día. Transportes Pardos é unha empresa familiar que se creou nos anos 60, cando meus pais montaron pois, o que é onde estamos hoxe, que era unha granxa avícola para a Coren, e a raíz disto, pois, meu pai pois, meteuse no mundo do transporte. Como era o camión aquí, Sí. Despois xa viñeron máis e tal, e bueno, xa fomos crecendo pouquiño a pouco, hasta que eu tuve edade de traballar con el. Eu iba con meu pai por aí de viaxe nas vacacións do colegio e tal, e despois xa, cando tuve edad, xa empezamos a comprar máis camións e tal, por aquí están. Fomos crecendo pouquiño a pouco hasta chegar aos que temos agora mesmo, sobre o 2010-12, e chegamos aos 30, cos que nos encontramos aí cómodos, e aí pois empezamos a facer outras cousas distintas. Sí. Transportes Pardos para nós é a terceira generación xa, é unha herencia que foi deixando pois, os nosos abuelos, e agora que nos lo transmite os nosos pais. Seguimos dedicándonos ao transporte, pero tamén queremos ver outros sectores. Diversificamos porque o sector do transporte nos últimos anos cambiou moito. Queremos seguir dando ese gran servicio que nos caracteriza, con moi boa profesionalidade. Bueno, apostamos por outros sectores totalmente desconocidos para nós, nos que pois, desde fora se pode ver moi arriesgado, e bueno, saliu todo ben e vamos crecendo pouco a pouco noutras materias. Empezamos no 2016 cun negocio de hostelería en Ourense, embarcámonos noutra aventura nun negocio hotelero en Trives. Foi salindo todo ben e, bueno, gracias tamén ao apoio de BBVA, pois podemos emprender nalgún pouco máis grande, que foi a apertura de Popeyes en 2023, na cal pois, temos a día de hoxe a franquicia para Galicia. Empezamos en Coruña e a día de hoxe pois, estamos nas 3 principales localidades de Galicia. No 2025 empezamos con outro novo proxecto de pizzerías, que a día de hoxe pois, estamos en 6 localidades de Galicia tamén. Non todos os proxectos son iguales, pero basicamente hai dúas inquietudes que nos trasladades habitualmente. Unha é a financiación e outra é o acompañamento, o sentirse arroupados, que nos estemos no seu día a día, que simplifiquemos esas tarefas diarias e que a vos permita centrarvos máis nos vosos proxectos e no desarrollo do negocio. Bueno, a día de hoxe sí que podemos decir como familia que é un orgullo, ¿no? Pasar de unha granxa, un camión, a que empezaron meus abuelos, a donde estamos hoxe, presentes en varios sectores, dando traballo pois, a máis de 150 personas.